Acompañado da deputada de Política Social, Mar García, e o propio alcalde, Julián Bustelo, o presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, deu a coñecer esta mañá os datos do Plan de Servizos Sociais Comunitarios do organismo provincial para este ano 2024, na comarca do Barbanza. González Formoso destacou o esforzo que realiza a institución provincial, a pesar de que non ten as competencias na materia. Nos, sin ter competencia, estamos aportando unha axuda, creo que relevante aos concellos, 400.000 horas de axuda no fogar, que creo que alivian moito a carga en libre concorrencia do que son os usuarios dos concellos. Na comarca do Barbanza estamos a falar de 50.000 horas que temos aportado na Deputación, que permite a contratación de 178 profesionais dos servicios sociosanitarios que de alguma maneira axudan a manter a estructura e o gran nivel que ten o servizo de axuda no fogar en cada un dos 93 concellos da provincia. É insuficiente, é un servizo que consume moitísimos recursos municipais. En cualquier caso, é unha cuestión de prioridade política, para nós é unha prioridade a protección social dos nosos maiores e queremos profundizar nese traballo, facelo máis amplo e mellor. O alcalde Julián Bustelo agradeceu a visita do presidente da Deputación, poñendo en valor a axuda que lle presta o organismo provincial aos concellos para poder manter este importante servizo. Non cabe máis que dar ese agradecemento polo apoio ao SAF, polo apoio tamén á contratación de traballadores, neste caso para os servicios sociais, e tamén estamos para abordar outra cousa, pero tamén hai que recordar que tamén a Diputación aquí en Rianxo escolleu Rianxo para a construción dunha das residencias públicas que forman parte dese proxecto piloto impulsado pola Diputación da Coruña, que, ven a demostrar unha vez máis isto que comentaba, que ainda non sendo competencias propias da Diputación, a Diputación da Coruña está facendo un esforzo importante na materia e os consellos que non podemos afrontalo con menos propios, estamos agradecidos e tamén, trataremos de mandar onde corresponde que tamén se apoie da mesma maneira. Posteriormente, o presidente provincial, xunto co alcalde, mantivo tamén unha reunión coas traballadoras dos servizos sociais municipais e do servizo de axuda no fogar na localidade, para coñecer de primeira man as súas principais necesidades.